Vilagarcía, como moitos outros concellos da zona, sumouse tamén á concentración silenciosa impulsada pola Federación Española de Municipios e Provincias. Foron 5 minutos de silencio que racharon cun aplauso e que serven como mostra de apoio ao pobo ucraíno. Para amosar un rechazo claro a esa invasión por parte de Rusia de Ucrania, a este conflicto bélico sin sentido, amosar a nosa solidaridade co pobo ucraniano e pedir que canto antes se poña fin a este conflicto bélico. A crise ucraína tamén golpea Vilagarcía, onde viven varias familias daquel país. Esta mañá achegábase unha rabella pedindo axuda. Acaba de entrar pola porta unha familia ucraniana que acaban de chegar a Vilagarcía e trataremos de botarlles unha man. Tamén cos veciños ucranianos que xa están vivindo en Vilagarcía dende fai moito tempo, nos puxemos a disposición para o que necesiten. Ademais, o Concello Vilagarcía pon a disposición dos refuxiados 2 vivendas de titularidade municipal. Con todo, fai un chamamento á coordinación porque, explica o alcalde, non é só que veñan para aquí, tamén teñen que recibir todas as prestacións como un cidadán máis. É un tema moi sensible, vai haber nenos, hai que falar de escolarización, hai que falar de asistencia sanitaria, hai que falar de darlle un porvir, as dificultades que poden ter idiomáticas, así que deixemos traballar tamén as ONGs que están ali en coordinación co Estado, comunidades autónomas e concellos, para facelo, como decía, da maneira máis eficiente posible. E ante o aluvión de material humanitario que se está xuntando, o alcalde lanza unha recomendación facer doazóns económicas, iso sí, só aquelas ONGs que certifiquen que eses cartos irán parar para axudar o pobo ucraíno.